Hello, my name is Max, and today I show you original Russian matryoshka. A orixe das famosas bonecas rusas non está nada clara, habendo a día de hoxe 3 versións e unha lenda xa transformada en conto infantil. Segundo a versión máis común, as bonecas matryoshka apareceron en Rusia a finais do século XIX. Foron idea do artista ruso Sergei Malyutin e torneadas polo artesán V.P. Zvyzdovich. Bueno, isto é impronunciable. Zvyzdovich. No obradoiro de Stoye-Vospitanie de Mamontov, e crese que foron modeladas despois dunha estatuiña dos 7 deuses xaponeses da sorte, a deidade xaponesa da sabedoría chamada Fukuruma. A segunda das versións fala dun monxe ortodoxo que a modelou tras unha visita a Xapón, baseándose na figuriña local. E a terceira das versións di que en 1890 chegou á residencia de Mamontov en Abramstevo, na rexión de Moscú, unha estatuiña da divinidade xaponesa Fukuruma. O xoguete xaponés, que levaba aniñados dentro de sí outras réplicas máis pequenas de sí mesma, chamou a atención do artesán Malyutin, de visita na casa do seu mecenas. Malyutin elaborou un boceto que representaba unha moza campesiña cun pano de brillantes cores na cabeza. O primeiro nome que recibiu foi Matriona, en honor ás mulleres que traballaban na casa de Malyutin como persoal de servizo. Por outro lado, a lenda, ou mellor dito, conto infantil, escrito por Dmitry Inkiov e ilustrado por Roger Rius, conta que un bello fabricante de bonecas un día construiu unha realmente fermosa, feita cun anaco de madeira que atopara nunha fría mañá de inverno. Púxolle de nome Matryoshka, nome derivado de Matriona, que significa campesina, provinte do latín mater, nai, e tamén o nome máis común entre as mulleres labregas naquela época. Vivía só, así que comezou a saludala todas as mañás e a preguntarlle que tal estaba. Cal foi a súa sorpresa cando unha mañá respostoulle: "Bos días, Sergei, non moi ben, gustaría meter un bebé." O ancián dixo: "Teño que beber menos vodka á noite." A boneca non dixo nada máis, e el non se atreveu a dicirlle nada máis á boneca, pero a mañá seguinte preguntoulle de novo e a boneca respostou: "Mal, estou moi soa, xa cho dixen onte, quero ter un bebé." Por inercia, respostoulle que o intentaría. Construiu outra boneca, Tryoshka, igual á súa nai. Matryoshka insistiu en tela na barriga, así que o artesán cortouna pola metade, vaciouna e meteu no seu interior á pequena. A boneca mai sentiuse feliz, pero co paso do tempo pasoulle o mesmo á filla, que tamén quería ter un bebé. O artesán tallou outra boneca máis pequena, Oska, e fixo con Tryoshka o mesmo que con Matryoshka, partila, baleirala e introducirlle á súa filla. Mais como xa imaginaredes, co tempo tamén Oska quixo ter descendencia. Sergei decideu entón construir un boneco, K, ao cal pintou un bigote. Así, este non querería ter descendencia. Con esta solución, toda a familia de bonecas estivo contenta para sempre. Dis que cada artesán dalles o seu toque e as pinta ao seu xeito. E agora, Max vai nos explicar cales son as diferenzas entre as máis demandadas e as máis tradicionais. Dalle, Max! Original is a traditional matryoshka made in Russia first time. This one is a matryoshka, have traditional black scarf with flower and black rooster. Next girl inside have traditional clothes and small basket. Next is a girl with cycle. Next is a small brother, and last one is a baby. This matryoshka made for this small baby because mother play and show with this baby. It's you, brother, next to it's sister, and last one big is a me, mother, and we are together is a family. What's the difference with that one and the people originally choose? Why people choose the red one People choose instead the original one? because this matryoshka from Soviet Union. She made this red scarf. Red scarf is typical for Soviet Union. This one matryoshka made before Soviet Union, and she had black scarf. Okay. One more shot. Oh, perfect. And people choose this green.
Okay, perfect. Apertex.